Desmantelamiento ni privatización por un ferrocarril público e social, ni desmantelamiento por un ferrocarril ni desmantelamiento. Ferrocarril público e social. Por un ferrocarril público e social. Por un ferrocarril público e social. Xa temos vías. Queremos cercanías. Xa temos vías. Queremos cercanías. Xa temos vías. Queremos cercanías. Xa temos vías. Un ferrocarril que vertebre o territorio contra as políticas que ata agora están a levar a efecto no goberno estatal, tendentes xa a potenciar a alta velocidade, a que absorbe un 70% dos investimentos, deixando única e exclusivamente un 30% o resto do ferrocarril convencional. Así, o que está a acontecer que determinadas líneas convencionais, como a liña Vigo Ourense Monforte Ponferrada, a liña Ferrol Coruña, a liña Ferrol Ribadeo, as liñas Coruña Lugo, pois están agora mesmo en unha situación moi precaria. Sen embargo, a inversión, como xa escoitades, vai a maior parte para o AVE. E a quen sirve o AVE? Pois só a un 4% da xente que utiliza o ferrocarril. Isto ten que sabelo a maioría da xente que está protestando porque se chega o AVE a Galicia, non chega, se podemos chegar a Madrid ou non podemos chegar. Pero non podemos chegar dende o Burgo ata aquí no tren, cando está aí a 5 minutos do tren. E son desplazamentos diarios que podemos ir para o traballo, para a universidade, para os desplazamentos cotidianos.